Chivo mediano, tiene unos carnes medianos y una chiva mediana. Y el chivo grande tenía unos cornos grandes. Centro un poco en un tipo de caligrafía que está relacionado con círculo, ¿no? O círculo vital, o círculo cósmico, ¿no? O sol, a lúa. Veo moito ensaio, ¿no? Quizás é unha parte non tan concreta, unha parte moito máis abstracta da que eu podo extraer pois reflexións de outras persoas. Desde que traballo en isto, hai dache 3 anos, retomei a lectura en, pois, a largo do día tes momentos valeiros aí que non tes traballo, entonces pois aproveito a, pois, bueno, a formarme un pouco en cousas. O club de lectura dos xoves ao mes. Moitas veces, se non che gusta o libro ou non o colles con esa ansia de escoitar o que lle din os outros, a veces fai xa retomar un libro de outra forma totalmente distinta. Toma, botella a ti. O noso traballo aquí, a nosa labor como bibliotecarios, é centrarnos nos nosos usuarios, na comunidade na que nos asentamos como biblioteca. Precisamente unha biblioteca de proximidade, pois a pensamos e a facemos precisamente por e para as persoas, non pensando tanto na nosa colección, que tamén, sino pensando pois en que as persoas que veñan aquí se sintan cómodas e cada unha das persoas que entra na biblioteca, sexa como sexa, atope aquí un espazo no que sentirse a gusto.